Bo día, vimos de manter unha reunión co Comité de Empresa de Vodafone na que lle trasladamos todo o apoio e o compromiso do BNG para levar ás distintas administracións as repercusións que está a ter a aplicación do que vai ser o sexto ERE que aplica Vodafone en 7 anos. Un ERE que vai afectar aproximadamente, porque non saben neste momento o número exacto de persoas afectadas, a unhas 60 traballadoras e traballadoras na Galiza. Concretamente en Vigo calculan que da plantilla de 120 empregados e empregadas vai afectar a 1 de cada 3, co que estamos a falar de unha gran cantidade de persoas e, ademais, en un centro que é o centro de Vigo, que é un centro estratégico, unha empresa que presta servicios a todo o Estado e que, ademais, é un centro de referencia en temas de investigación e homologación de equipos e de desenvolvemento de produtos e solucións a medida de toda a empresa no Estado. Vigo xa perdeu demasiado emprego nestes 15 anos de goberno do Partido Popular. Recordamos que dende o 2009, en que o Partido Popular entrou na Xunta de Galiza, Vigo perdeu 7.000 empregos industriais e non podemos permitir perder ningún só emprego máis. E por eso o BNG imos trasladar iniciativas ao Parlamento Galego e ao Congreso dos Diputados, despois falará o noso deputado no Congreso, Néstor Rego, porque se en Vigo pecha Vodafone, vais ademais a producir un efecto dominó que vai a afectar a moitas empresas que prestan servicios a este centro. E imos trasladar a iniciativa ao Parlamento de Galiza porque a Xunta de Galiza ten moito que decir en este ERE, ten moito que facer para evitar esta perda de empregos, porque a Xunta de Galiza concede axudas moi cuantiosas a Vodafone, porque ademais é cliente a Vodafone e ten que facer valer a forza que ten como cliente para evitar esta perda de empregos, e ademais ten que actuar como autoridade laboral que é. Por eso, todo o apoio aos traballadores e traballadoras de Vodafone, pero, ademais, imos trasladar no inmediato, aínda que estemos en período pechado, unha iniciativa para que actúe. Estamos só a 5 días de que se peche este proceso, este ERE, e aínda a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado están a tempo de paralizalo. Deixo vos xa con o noso deputado no Congreso, Néstor Rego. Pola miña parte, reiterar o total apoio aos traballadores e traballadoras de Vodafone na súa loita para evitar que este ERE poida ir adiante, que afecta, como xa se dixo, a unhas 60 persoas na Galiza, que estamos falando da orde de 900 persoas no conxunto do Estado español, que é resultado dunha compra que máis semella de carácter especulativo que con intención de continuar actuando como unha operadora de telecomunicacións de cara ao futuro, porque mesmo parece que se pon cuestión o compromiso de manter investimento no despregamento do 5G. Por tanto, parece mesmo sorprendente que o Ministerio de Digitalización non puxese obstáculos a esta operación de compra, insisto, probablemente máis que probablemente especulativa, e que ministerios como o de Economía ou o de Traballo, que algo deberían ter que dicir nesta cuestión, non se impliquen directamente. Por tanto, o BNG o primeiro que vai facer de levar tamén unha iniciativa ao Congreso dos Diputados instando o Goberno, instando especificamente estes ministerios a que presionen Zegona para que se paralice este ERE, entre outras cousas porque entendemos que non se están cumprindo ni siquiera criterios mínimos, como que previamente é imposible nun prazo de 10 días se estudasen alternativas de viabilidade da empresa que evitasen ter que prescindir de traballadores e traballadoras. E nese contexto, parece lóxico que a propia Administración Pública teña unha vixilancia intensa e exixa á empresa que, polo menos, esta parte sexa estritamente cumprida. Nos lamentamos
que no seu día o Goberno, e neste caso o Ministerio de Traballo, en mans naquela altura de Unidas Podemos, agora Sumar, non cumprise o seu compromiso de derrogar íntegramente a reforma laboral do Partido Popular. E non o cumprise, entre outros, nun aspecto que, ademais, o BNG solicitou en máis dunha ocasión especificamente que, mesmo a marxe desa reforma laboral, modificase, como é recuperar a autorización administrativa previa para os ERES. Porque neste caso sería a propia administración pública a que tería a capacidade de autorizar este ERE e nesa medida habería un mecanismo de presión superior que podería evitar que este ERE, a perda de postos de traballo que conleva, se producise. Pero insistimos en que o Goberno do Estado ten moito que dicir, entre outras razóns porque estamos falando dunha empresa que presta servizos a moitas áreas e organismos mesmo estratégicos da propia Administración do Estado. Prescindir de 37% dos traballadores e traballadoras evidentemente vai afectar, non é que poda, senón que vai afectar a calidade do servizo que se presta. E iso, irremediablemente, vaise trasladar tamén ao servizo que prestan eses organismos da Administración Pública ao conxunto dos cidadáns e cidadas. Por tanto, parece incomprensível a pasividade con que o propio Goberno do Estado está actuando neste caso. O Bloque Nacionalista Galego que vai reclamar é que mude esa actitude de pasividade por un compromiso activo de presión á empresa para evitar, en primeiro lugar, porque ese debe ser o objetivo, que este ERE se produza para paralizar esta actuación e para que a empresa teña no mínimo que analizar seriamente e con rigor alternativas do punto de vista operativo, do punto de vista económico, que eviten que o ERE se poda producir. Reiteramos o apoio aos traballadores e traballadoras despois desta reunión que o Comité de Emprego, os membros do Comité de Empresa nos deron unha explicación detallada da situación de como isto vai afectar ademais a Galiza, aos centros de Vigo, de Pontevedra e da Coruña e, en todo caso, dámosles tamén a palabra para que eles mesmos poidan trasladar a súa posición. Muito obrigado.